Ángel Carracedo é director do Instituto de Medicina Legal da Universidade de Santiago de Compostela, onde o seu grupo de xenómica é un referente mundial en xenética forense, tanto en número de publicacións como no impacto dos seus traballos. Director da Fundación Galega de Medicina Xenómica e vicepresidente da Academia Internacional de Medicina Legal, o traballo de Carracedo é clave polo uso innovador de técnicas da bioloxía molecular para identificar ADN e proteínas en restos forenses. Desde finais da década dos 80, tamén comezou a dedicarse á xenética clínica, que culminou coa creación da Fundación Pública de Medicina Xenómica da Consellería de Sanidade. Na actualidade, é o centro español que máis probas de enfermidades xenéticas realiza. Ángel, o instituto que ti dirixes foi pioneiro no ano 1989 no emprego da análise xenética para resolver crimes. Hoxe en día, pois gracias a series televisivas como CSI, por exemplo, todos coñecemos que o ADN é fundamental para resolver a maioría dos casos policiais. Pero realmente, que é o que nos pode dicir e que é o que non nos pode dicir o ADN? Pois isto é así. Houbo realmente na medicina forense un antes e un despois que a introdución da proba do ADN. Antes era complicadísimo poder responder ás preguntas que os xuíces e os cidadáns querían saber. Agora, co ADN, a nivel forense, podemos facer moitas cousas. Probas de paternidade, antes tamén se podían facer, pero eran máis complicadas. Agora podemos facer probas de paternidade mesmo a partir de restos óseos, aínda que leven moitos anos, mesmo a partir de familiares, aínda que non estean directamente relacionados. A nivel criminal, eso sí que foi a revolución total, porque antes dun pelo ou dunha mancha de esperma non podíamos decir nada, prácticamente. Mais que aquelo era un pelo, pero que isto non lle servía para nada aos xuíces. Agora podemos normalmente identificar un individuo con moitísimas probabilidades. Tamén podemos decir outras cousas dos individuos, mesmo de que orixe xeográfico son, algunhas características físicas que poden axudar a investigación policial. Pero realmente tamén ten limitacións. Non sempre se pode responder a calqueira pregunta que se fai. Moitas veces o ADN está tan degradado que é imposible conseguir unha resposta. Pero, desde logo, a revolución foi absoluta no tema. Eu volvo a insistir no isto das series da televisión, porque realmente dan moitas pistas, non? Ás veces os criminais, para que saiban o que deben facer para non deixar nin rastro, pero é posible non deixar nin rastro? Teóricamente pódese non deixar ningún rastro. O que pasa é que cada vez é máis difícil non deixar ningún rastro porque podemos identificar calqueira resto biolóxico. De modo que é complicado. Que cantidade de ADN fai falta para poder identificar unha persoa? Pois mira, se o digo con números de nanogramos e tal, ninguén me vai a entender, pero creo que se vai a entender unha maneira moi simple. Lávome as mans. Sí? Significa que realmente aquí non teño xa nada para cometer un crime ben cometido, o crime perfecto. E collo un instrumento, pero collo 2 segundos, 3 segundos. Aquí xa deixei o ADN bastante, se se fai ben e non se contamina e se colle ben na escena do crime, xa ten ADN abondo para poder facer unha identificación. A través do sudor, por exemplo? A través das células epiteliais que co sudor quedaron pegadas na pegada do instrumento que collín. Pero claro, é por iso tan importante que se faga ben unha colleita na escena do crimen das cousas, porque tamén, igual que é doado facelo, contaminalo é tamén moi fácil. E se alguén colle isto tamén cas mans e outro estornuda por riba, ala vai todo. Pero claro que se poden facer a partir de tan mínima cantidade. Por iso, cada vez é máis difícil non deixar nada en unha escena do crime. Vai sendo cada vez máis complicado. Sempre foi a evolución normal da historia das ciencias forenses. É curioso, pero estudando o ADN tamén se pode saber de onde é unha persoa, de onde procede. Chama a atención, nun dos vosos estudos descubrestes que entre os galegos hai un marcador xenético común aos habitantes do norte de África. Que significa isto? Supón que estamos emparentados con eles? Bueno, a xenética, o estudio do ADN, está axudando moito a entender como migraron, como se moveron as poboacións humanas no pasado. Para isto temos fundamentalmente dúas ferramentas. O estudio do ADN mitocondrial, que se move polas mulleres, e o estudio do cromosoma Y, que se transmite polos varóns. O estudo que te refires é que vimos no cromosoma Y unha serie de marcadores que hai no norte de África
que sorprendentemente na Península Ibérica están con moita máis frecuencia na poboación de León e de rebote por simplemente proximidade, na zona máis leste de Galicia, o que é Lugo e Ourense, que teñen moitísima máis frecuencia que en lugares como Andalucía. Isto, claro, isto sorprendeu-nos, porque, ademais, este tipo de marcadores podemos datalo, e vemos que é unha emigración recente. Para nós recente é de 3.000 anos para aquí, ou 2.000 e pico anos para aquí. Claro, cal é a explicación? Aquí nos describimos o feito. Son os historiadores os que nos teñen que axudar a interpretar o feito. Unha hipótesis que lanzamos naquel traballo foi que na expulsión dos moriscos, cando se expulsaron no século XV e XVI, foi moi efectiva no sur de España. Eles seguramente escaparon a zonas onde tiñan seguramente menos presión, menos persecución, zonas onde a poboación vivía máis diseminada. Esta pode ser unha explicación, pero realmente non nos sabemos. Pode ser cousas máis antigas. Son os historiadores a que, a luz dos feitos, teñen que estudialo e analizalo, pero é un feito evidente. Hoxe en día os historiadores, logo, ademais da arqueoloxía, contan con outra ferramenta que é precisamente o estudo do ADN e os estudos xenéticos, non? Eu non sei se co que me acabas de decir tamén está relacionado que, por exemplo, gracias aos estudos xenéticos se poidesen reconstruir as rutas dos escravos da África subsahariana. De que maneira, de verdade, se pode saber isto? Que parte do ADN hai que estudar? Pois xa che decía que é fundamental o ADN mitocondrial e o cromosoma I, porque con ele se pode facer o que chamamos filoxeografía. Se pode ver de onde veñen a xente e de canto tempo fai que veñen. E así se pode reconstruir moi ben a historia. A historia dos xenes non é igual que a historia dos povos. Unha cousa é un constructo biolóxico e outro é un invento cultural. Pero claro que axuda moitísimo os historiadores. Un rapaz do noso grupo, moi brillante, que é Toño Salas, reconstruiu por completo toda a historia da África subsahariana e a migración bantú, como foi, como se expandiron, e a partir dali, efectivamente, pudo reconstruir as rutas de esclavos, como levaron, de onde viñan os que levaron ao Brasil, aos Estados Unidos. Se reconstruiu tamén, gracias aos seus estudos, tamén se reconstruiu moito a historia da América. Ainda fai pouco, a historia un misterio que eran os etruscos de Italia, de onde viñan. E claro que isto está aportando moitos datos á nosa historia máis antiga, pero tamén á nosa historia máis recente, e axudando moitos historiadores a entender as cousas. Ángel, unha das últimas aplicacións da xenética é a clasificación das doenzas. Supón isto que vai cambiar o concepto que temos de doenza? Pois a verdade é que sí. A revolución que falábamos antes da xenética forense é paralela no mundo da medicina clínica. A xenética moderna, gracias aos avances da xenómica, xa permitiu poder diagnosticar moitísimas enfermedades xenéticas, prácticamente todas elas. Pero a grande revolución virá do coñecemento do componente xenético de enfermedade común, do que realmente padecemos todos, porque a enfermedade xenética é unha enfermedade rara, pero asma, hipertensión, diabetes, esquizofrenia, cancro, isto padecémoslo todos. E son unha mistura de causas xenéticas e causas ambientais. A xenética está xa empezando a permitir a entender mellor cales son as bases destas enfermidades e, por suposto, a clasificalas dunha maneira non tanto basadas en signos e síntomas como se fai agora, senón basada nos seus mecanismos máis íntimos. Isto vai dar lugar a que podamos tratalas moitísimo mellor, porque van a ser clasificadas dunha forma, dun xeito moito máis acorde ca natureza íntima da enfermidade. Isto significa que, por exemplo, podemos saber cunha probabilidade ou seguridade máis ou menos aproximada que unha persoa vai poder chegar a padecer unha doenza concreta e se podería chegar xa non a tratar, senón a previr a aparición desa enfermidade? Que as enfermedades xenéticas normales isto é así. Son enfermidades que teñen normalmente moitísima penetrancia, o que chamamos, o sea, que tendo o defecto xenético temos moitísimas posibilidades, mesmo casi todas as posibilidades de tela. É máis complicado para as enfermedades comuns. A corto plazo non vai a ser aplicado para a xente, pero sí vai permitir seguramente políticas sanitarias, vai permitir estratificar o risco en poboacións.
Agora, Ángel, antes de ter ningún problema, xa sabemos nin ningún síntoma se imos chegar a ter un problema cardíaco. O que está claro é que todos os avances científicos conlevan unha discusión ética. Na xenética pasa o mesmo, incluso máis o mellor, non? Polo tipo de investigación que se leva. Poderíase chegar, por exemplo, a discriminar nunha compañía de seguros a unha persoa por culpa da súa carga xenética que o predispón a un tipo concreto de enfermidades? O poder predicir unha enfermidade nun san antes de que padeza a enfermidade, que é certo xa para moitas doenzas xenéticas, provoca unha serie grande de conflitos éticos, moitas veces relacionados co dereito a saber de uns e o dereito a non saber de outros. Respecto das compañías de seguros tamén é un dilema. Teñen dereito non as compañías de seguros a facer un análise xenético nos seus asegurados. Isto pode ser un conflito grande en países onde toda a sanidade está feita en base a compañías de seguros privados. É un problema menos grave en sitios onde existe unha seguridade pública social como temos aquí. E a min aquí preocúpame outras cousas. Preocúpame que toda a xente teña garantido o dereito a facer exámenes xenéticos cando é necesario e que eso sea equitativo. Preocúpanme outros dilemas éticos tanto da parte clínica como da parte forense, como se respeta ou non o dereito a saber e non saber de xente que ten doencias xenéticas. Preocúpame cousas en xenética forense como son as bases de dados criminais para investigación. Quenes temos que estar ali? Todo o mundo, nada máis que os que cometen crimes, ninguén. Este equilibrio que temos que ter entre seguridade e liberdade, onde está o punto de equilibrio? Cousas como, pódese facer unha investigación da paternidade sin que a nai se entere, o pai co fillo, ou mesmo que se enteren os dous, pai e nai. Claro, este tipo de cousas hai que meditarlas. E legislalas, supoño, tamén. No seu caso, hai que legislalas. Ou polo menos sempre hai que reflexionar sobre elas e entender, discutir e debatir o seu componente ético. Paréceme esencial. Canto máis sabemos do ADN, máis coñecemos de nós mesmos, pero ata onde queremos que se saiba esa información? Dende logo que hai moito que discutir sobre estas e outras cuestións éticas nos próximos anos. Ata a próxima conexión.